a este encontro co Ateneo e máis que agradecervos que viñeran a pesar do día, porque a verdade é que é como ir percorrendo a cidade de Rusia de Chuí para poder chegar. Bueno, estamos para aquí, neste caso, para celebrar os 100 anos do nacemento de Cunqueiro. Creo que é unha boa ocasión para traer as palabras do poeta e para encontrarnos con esa literatura tan maravillosa. Cunqueiro é realmente un escritor, quizás eu diría que é o máis maravilloso dos nosos escritores, e maravilloso en todos os sentidos, non? Digo maravilloso porque foi capaz de facer, tal vez, o que non fixo ninguén, o que ele fixo mellor que os demais. Cunqueiro trouxonos aos mitos e aos personaxes da literatura universal, trouxonos a este país, puxos na nosa lingua e fixos camiñar por esta terra. Trouxo a Hamlet, o personaxe de Shakespeare, e creou un incerto señor Conrad, príncipe de Dinamarca. Trouxonos a Sinbad, e foi capaz de escribir aquela novela de Sobeiro Sinbad, Chicas e as Cifras. Trouxonos a Merlín e a Ginebra, tendo o ciclo artúrico para situarnos en Merlín e familia. É dicir, trouxonos unha serie de personaxes universais para aquí. E ao mesmo tempo fixo universais os nosos personaxes en libros como Os Outros Tirantes, ou Escola de Menciñeiros, ou Os Tesouros Novos e Vellos. Tocou Cunqueiro todas as teclas. Foi un bo xornalista, escribiu libros de cociña, escribiu libros de viaxes, escribiu literatura, todos os xenos da literatura, e eu penso que todos os escribiu ben. O teatro de Cunqueiro foi un teatro difícil de aceptar en principio, igual que foi o de Valle Inclán, pero un teatro que ao final conseguiu que todo o mundo aceptara e que o aceptáramos. Igual que escribeu un teatro, como decía antes, por exemplo, a obra de Hamlet ou a obra que van a lernos dentro dun momentiño os de Áncora Teatro, pois tamén escribiu esas novelas que citaba antes, ou escribiu poesía, que nos van a ler dentro dun momentiño Ángela e Gustavo. Libros de poesía que tocan de alguma forma as vanguardas, pero tamén tocan o neorrealismo, en libros como Mar ao Norte, Cantiga Nova que se chama Ribeira, Poemas do Si e do Non, Dona de Corpo Delgado ou Erva de Aquí a Tolar. Quizás por debaixo de todas as súas facetas estaba o poeta, e quizás ese poeta se note tanto cando escribe en prosa como cando escribe en verso. Por iso a mí me gustaría lervos un fragmentiño que forma parte do seu discurso de entrada na Real Academia Galega, en que cando ele ocupa o escaño de Ramón Cabanillas, justamente referíndose ao poeta di: cando na nosa terra nace o poeta, hai que entender que xurde de todos os séculos nosos, das sementeiras e das colleitas, das chuvias e dos veráns, dos mortos e das cantigas, do pan e do lume, do viño e das dornas, das oracións dos nabres e das rosas, das esmoras e dos ensoños, das máis brilladoras luces do espírito e das vetas do pobre que pide por Deus a boa nosa de cada día. Todo o que foi de nós, todo o que é de nós, todo o que será de nós, faise home na pequena terra que nos foi dada aos galegos. Enchese home de luz e canto. A poesía é a mirande das certezas, e é por iso que poder entrar nela toda a esperanza futura, todo o pervirse dun povo. Pois ben, creo que xa é o momento de pasarlle a palabra a Francisco Fernández Rey. Entonces, bueno, presentar unha forma moi escueta, pero, bueno, non podía deixar de decir que justamente para tratar o tema que el nos trae hoxe, que é o de o mar na obra de Cunqueiro, é a persona máis adecuada. É alguén que nace en Cambados, que ademais o seu discurso de entrada na Real Academia justamente versa sobre Cabanillas, Manuel Antonio e o mar de Arousa, dúas singraduras na construción dunha lingua para unha patria. A parte deso, xa o coñecedes, Francisco Fernández Rey é membro da Real Academia, é membro do IRGA, onde traballa tanto na investigación como na redacción de obras tan importantes como o Atlas Lingüístico Galego ou como as normas, as diferentes traballos para chegar a ese acordo de normas. El representa tamén a IRGA no Consello da Cultura Galega, representadas, pero, bueno, penso que xa nada máis, xa o deixamos que fale, que é un máis importante. Muchísimas gracias. Antes de nada, quero agradecerlle o Ateneo esta
honra de ir falar sobre Cunqueiro. Eu teño que confesar que creo que só falei con Cunqueiro, así, de tú a tú, unha vez na miña vida. Deu ser no verano do 74, do 75, porque ele ia dar unha conferencia nos cursos de verano en Vigo, eu tiña que presentalo. Ele veio moito antes da conferencia, estivemos falando os dous, sobre todo de viños e de cata de viños. Eu non sabía, eu pouco sabía de viños, e menos de cata. O que pasa é que para min Cunqueiro, aparte de ser un escritor que acaba de coñecer, ou acaba de licenciarme, eu desde pequeniño sí que coñecía precisamente a Cunqueiro, porque o seu pai foi en Cambados, e ele tiña unha tía e unha avó paterna que creo que ten confesado, mas no sentido que dicía que nunca, como as ostras cabechadas que lle mandaba a tía e a avó paterna desde pequeñada, nunca tal cousa gozar. Entón eu coñecío, e aparte, porque xa desde pequeno, cando a festa do Albariño pasou de ser un reduto duns poucos galeguistas na casa duns xenco de Cabanitas, empezaron a facer un pouquinho popular, non é esta festa de agora, pois eu via xa desde neno a Cunqueiro. E con Cunqueiro seguro que tamén estaba o Gracio, e seguro que tamén estaba Celso Ferreiro. O que pasa é que eu só coñecía a Cunqueiro, e cada vez que os vía catalán públicamente, ben a casa diante da casa do Concello, na Praza de Finais, eu fixaba sobre todo en Cunqueiro e en Castellón. O que iba mirando eu o ritmo que eles facían cando cataban, porque chegaba un momento que non se cataban nada. Eu falaba ayer destas cousas, e tiño aquí o secretario prefecto daquele grupo de catadores era Xosé María Álvarez de Blasco, e precisamente o que tiño aquí é a ata de Álvarez de Blasco do ano 68, no que dá fe de que entre o primeiro dos catadores era don Álvaro Cunqueiro e Mora Montenegro, fabulador titulado Das Cortes de Ofir e Trebizonda e para Pándolo do Mar de Mármara. Eses eran os que fixeron galeguistas e que empezaron a cantar o Albariño, e algúns deles non os coñecía, pero si xa se pequeno. Ben, a min deronme 20 minutos, será un pouco menos, para que vos fale, para que fale do Mar na Obra de Cunqueiro. Eu voume centrar na poesía e na prosa só no vello Simbad por esas illas. Eu apenas non ter en conta os bastantes artigos xornalísticos publicados en torno de Lugo, por exemplo, onde hai moito mar, mar a súa maneira, pero hai moito mar. Porque Cunqueiro ten mar, ainda que non parece. Empezando polo primeiro poemario. Vou ir lendo o que escribín e vas mirando para o reloxo, para controlar o tempo. O extraordinario poemario vanguardista de 4 a 4, Follas sin data dun diario de a bordo, de 1928, o único que Manuel Antonio publicou en vida, presentaba un mar puro, sin ribeiras nin costas, perdido entre constelacións, tal como dixo no seu día o seu amigo Torres Pasandero. Tratábase dun mar raro e fantasmagórico, cunha paisaxe mariña nunca vista e sin sentimentalismos, nuns textos que o Rianxiro concibira nas súas prácticas como piloto no Paimote Constantino Candeira, as ordes do capitán Augusto Lustres Rivas, a quen lle dedicou de 4 a 4 en lembranza das navegacións feitas ao mar. O impacto desa obra de Manuel Antonio explica a temática mariñeira, toda a mariñeira, do primeiro poemario de Cunqueiro, Mar ao Norte, no ano 32, tiña 21 anos. É un libro breve, pero dividido en 4 partes: Porto, Marouta, Liña e Terra Adentro. Carballo Calero, na súa clase de Historia e Literatura, consideraba que Mar ao Norte imitaba pouco o libro do Rianxeiro, e que algún texto era claramente manuelantoniano, como, por exemplo, o poema 5 de Marouta, que di: tamén o mar, hoxe, ten aí alma chea de madureza. Hóubeselle a adolescencia no nido do bar, chea de anacos de vísperas e de impactos de relacións escuras. Así, máis alá. En palabras de Carballo, Cunqueiro, nesta obra, é máis ben cubista que creacionista, e máis que crear un mundo, esquematiza o existente. Todos son descripcións metafóricas, sintéticas, ás veces ambiguas. O ton é serio e o pensamento en ocasións conceptuoso. No Dicionario da Literatura Galega que coordinou Vilavera, Mar ao Norte ascríbese, segundo os autores, a un deliberado sincretismo vanguardista máis que o cubismo ou o creacionismo, onde deseñamos breves poemas, case estampas,
un simbólico itinerario que opón terra a mar, sendo a illa da terceira parte o eixo central, co que obtén un elevado rendemento poético. Trátase de composicións case deshumanizadas dun hermetismo consubstancial que intente evitar a imposición dun único sentido. Manuel Antonio, na súa navegación por ese mar sin ribeiras nin costas, en veleiro e en paine bote, usa unha riquísima terminoloxía mariñeira. Unhas veces usa termos ou expresións moi comuns no litoral galego, en todo o litoral. Alá, chicote, cazalabela, trincar, escota, liza, penolo. Outras veces son termos de Rianxo ou da Ría da Arousa, como Melfa, Rafega, Mareta, Ronsel, Leme, Peirán, ou voces da Arousa e da Ría de Noia, como Mallante ou como rifar na acepción de Racha da Vela, que é o catalanismo, e que xa empeza a estar, por fin, os dicionarios de galego. Ou usa présamos do portugués, como mastro ou caes, e, ademais, que todo este léxico popular, e ás veces culto, introduce no galego escrito, en o primeiro dos alas, términos científicos relacionados con a navegación do barco, unhas vezadas que ele era piloto, formas de morse, rosa dos ventos, roteiro, meridián, desacompasar, introduce tamén termos moi mariñeiros como galicismo rol, ou termos de mariñeiros como barlovento, sotavento, etc. Abonda con que collades o primeiro poema, Intencións, de 4 a 4, e só nos cantos versos aparece moito desto que vos acabo de decir. Leo uns versos. Intentaremos frustrar as descobertas a barlovento dos horizontes para acelerar os abolidos corazóns dos nosos veleiros defraudados. Alaremos polo chicote do meridián innumerado. Pescaremos na rede dos atlas ronseles de Simbad e cazaremos a vela sobre o torso rebelde das tormentas para trincar a escota dunha ilusión. Fronte á gran riqueza terminolóxica de Manuel Antonio, o léxico mariñeiro e o non mariñeiro dese primeiro poemario Mar ao Norte é moi común. Son, e creo que as digo todas, porque comprobei, as formas mar, agua, illa, praia, navegación, pleamar, lancha, jiribota, algas e os literarios mastro e ronsel roseis, que nunca nos sabía as veces. Se un libro, creo que únicamente a palabra carriola, que utiliza en un poema, carriola de pedradura, é a única que ao mellor non ten que ir no diccionario libro. En principio pensei que podía ser a carriola referida a correa, un tipo de alga, pero que seguramente se refire a carriola como randeira, o bambán, que utiliza Manuel Antonio. Un ano despois, no 33, publica Cunqueiro outro libro, Poemas do Xeo Non, onde as únicas imaxes con mar, as únicas, polo que mirei, aparece no inicio da terceira parte, ela e el, e eu no medio de litorais e avións platinos, cidadán de correntes submariñas color moreno, a miña carrabolla en brúxula silvestre, un árbol polo norte, oriente feito de moluscos, sur de ribeiras líquidas, non hai mar. Sen embargo, nese mesmo ano, cando publica a Cantiga Nova que se chama Ribeira, un dos poemarios máis coñecidos, un poemario neotrovadoresco, peneirado polo neopopularismo de Gil Vicente e tamén do vilancico castelán de escritor da xeración do 27 española, é a obra posiblemente máis coñecida desa colla chamada neotrovadoresca. Ben, aquí, na primeira edición, na do 33, que son 19 cantigas, hai poucos versos onde haxa imaxes con elementos mariños. Son estes. Na cantiga 2, colgaban vento mareiro na auga de terra firme. No comezo da cantiga 8, que hai unha illa loubada alá no fondal do mar, e no remate, repite, hai unha illa loubada alá no fondal do mar, navegada de luceiros, na noite nace Giovanni. E despois, o verso inicial das cantigas 13, na nao mar laranxa, e 17, amenceu bico o onda do mar. Non hai máis mar. Porén, cando en 1957 hai unha segunda edición do poemario, engade varias cantigas. E as dúas primeiras, a 20 e 21, así que son cantigas, son mariñas, aí sí que hai moito mar.
Ainda que se publica no 57, por unha nota del, na obra completa, sabemos que son non máis tarde de 1936. E ao mesmo tempo que as cantigas da Don Cortés que figuran no libro Dona de Coto. A primeira, a 19, non me parece tan interesante, pero sí que é unha mariña. Ben, verás como soñan a mar, os laranjos e as illas, si as iré a cantar, alba e bailieiro. Eu que me quero parar un pouco máis en a cantiga 21, ben coñecida, gracias a ese disco de Amancio Prada, Amancio Cabaleiro, igual que outras, pero sobre todo esta. É a cantiga que comeza co verso Si miña señor aí alba da Arousa beilar, que é a única do poemario por referencias xeográficas, e, para mí, é un fervosísimo canto a Ría da Arousa e a súa embarcación emblemática, que é a Adorna. Adorna vai e ben, e o que aparece sempre no retrouso. E, ademais desta cantiga, menciónase a Illa de Cortegada, que é ese vizoso bosque de loureiros, ese piñeiral inmenso, que está na desembocadura do Ulla, fronte a Carril. E que por un nada non é hoxe unha especie de toalla, por un nada, pouco faltou. Non sei se sabedes que esta illa, a principio do século XX, por construcción popular, comprouse e heredouse a Alfonso XIII para que fixera aí unha especie de palacio real, e o seu pai, o atual rei, vendeuna, unha vendeuna de inmobiliaria. Afortunadamente, o primeiro Concello Democrático de Vilagarcía impediu que se fixera unha ponte que se fixese de edificios. Ben, supoño que todos coñecedes esta cantiga, pero vou na ler, porque me parece fermosísimo. A mí, como a usar, creo que para calquera. Si miña señor hai alba da Arousa beilar, poñereille velida un ventiño no mar. Adorna vai a ben, que meu amor ten. Poñereille unha frauta e máis un rei señor, e unha longa soedade como a do mar maior. Adorna vai e ben, que meu amor ten. Na illa de Cortegada poñereille un galán, pastor das mareas, co seu remo na rama. Adorna vai e ben, que meu amor ten. Poñereille unha gaita médico da ría, e unha venameira no meu día. Adorna vai e ben, que meu amor ten. O amor a Arousa, a ría e a Adorna xa o dixen antes. El tiña e ten raíces familiares e camados. O seu pai naceu ali. El, seguro que cando ia camados, vías das miel para tomarse as dornas paradas ali na praia ou andando pola ría. É seguro que coñecía os poemas de Cabadillas a Adorna, polo menos o poema mariñeira da segunda edición de Bento Mareiro. Despois ten outro poema moi bonito, que é Beiramar, que non se ve na data. O que si quería aquí indicar é que, aínda que este poema é do ano antes do 36, eu publico no 57, cando el introduce este poema, outros compañeiros da súa xeración tamén cantaron Mar da Arousa. É o caso de Fermín Ferreiro, que lle contaría realmente de Vila García, que se criou no ano 55, ten un soneto titulase Diante do Mar de Cambados, realmente un canto a Ría da Arousa. Os tercetos finais di: Ría da Arousa, grávida de cores, serea dos atlánticos amores, que acariñache a miña infancia inxela, faime un recanto no argacento colo, un sarcebo onde durmo o teu arrolo, na máis esquivo con da tua orena. E aquí no Iglesia Alvariño, que era das terras lucenses de Alvarín, tamén cantou a Arousa, el que foi ensinante de bastantes anos en Vilagarcía, onde publicou Cómaros Verdes. Pois en Cómaros Verdes hai un poema que é unha galega nova, onde canta Vilagarcía, os navíos e o seu autor Arousa. O Mar da Arousa, creo que non exagero se digo que é o mar con maior presencia na literatura galega contemporánea, porque ali nas súas ribeiras naceron grandes clásicos como Cabanillas, Castelao, Rafael Dieste, Antonio, pero que outros clásicos tamén se chegaron a cantar este mar, ben por ter raíces familiares, caso do Peiro, do Fabreiro, o Cotrero de León, o Sombría de Vilexón, sino que outros clásicos modernos, vivos aínda, e non vivos, tamén teñen poemas como Mar da Arousa. Estou pensando en Godallo, os poemas preciosos que os ten, en Ferrín, incluso en Nogoneira. Nogoneira, o cantor do Courel, ten dous poemas breves nun libro que se chama O Cancioneiro ao Mar, do ano 28, onde canta o Mar da Arousa.
En 1950, Cunqueiro editou Dona de Corpo Delgado, con poemas vanguardistas e trovadorescos. Hai un par de textos onde si hai mar. Como de pronto hai unha derradeira elixía do Antón, xa, pois imaginar que é o mar. Pero, sobre todo, hai un apartado das cantigas de Anor Cortés, hai unha fermosa mariña onde a nao, esta mariña primeiro en peche marín, despois en navío, e logo desa da mariña hai claras reminiscencias do mar de Martín Todas, que fala das ondas do mar do lago, zoa o vento do Orés, de Nordés, e interpelado por unha serie. Este poema, esta cantiga, que empeza que chama Linda Verde Bandeira, o mariñeiro Ué, é a que, cando anos despois, no ano 99, Quico Cadaval fixo a adaptación do Sinbad, sobre o Sinbad no Mesas Illas, así remata esta obra. Cando realmente o Sinbad, se o libro original, o que remata é repetindo 22 veces que teña paz, Sinbad. O derradeiro poemario de Cunqueiro foi Herbe daqui a colar, do ano 80. Realmente eran poesías dispersas de 30 anos, non é un poemario unitario. Pero na primeira parte hai dous poemas con mar. O sea, a primeira parte do libro, que se titula As historias, hai dous poemas con mar, xa se ven os títulos. Ulises pasa no noroeste noite e A chegada das naves. E na segunda parte, que é un pouco testamento literario, hai uns cantos poemas, Biancedemes, onde hai algunhas figuras con léxico do mar. Pasa que é un léxico do mar un pouco como en Mar ao Norte, moi común. O sea, nun homenaxe a Mentillo só aparece repetida a palabra mar. No poema A cola están as illas aparece illa, mar e peixe. En Bellas sombras e novos cantos aparece mar, onde nave, e así como outros. Para ir rematando, quería falar un pouco da prosa do mar, dun obra en prosa que é todo mar, que é Se o vello Sinbad volves ás illas. E hai mar, un mar cunqueiriano, onde hai léxico popular, léxico cunque, pero aí sí que hai mar. Esta obra son as memorias que tal Alfaris Ibyaquín Algalicí, ou seja, Álvaro fillo de Xaquimo Galego, anosou o galego para que se saiba das memorias, viaxes e descansos de Sinbad mariñeiro. Este Sinbad, este entrañable Quixote, que ten o seu Sancho, o criado Sario, que ten a súa Dulcinea, a viúva Alba, como seguramente todos sabedes, vive no país de Bolanda, que é unha lúa de terra que baixa de co golfo e está rodeada en mirandas e outeiros moi arredondeados, e entre estes medeiros van as augas do Piatí, que quere dicir este nome en algarvieros naturais, o frescor, e o que se parte caído de deixar os montes en 2 dúcias de mangas. En Bolanda, a casa de Sinbad está pendurada do peirao, nunha volta de contén, que ali abaixase e deixase nunha cuarta de terra rozada, que é o horto. A tardiña, o Sinbad xe un piloto que levaba 8 ou 9 anos xa retirado, a tardiña Sinbad pode a tertulia na pousada do Mansur, con pilotos que non andan no mar e con forasteiros que case que sempre son xente mariñeira. Polo que conta Alfarís, a Sinbad non lle gusta ren que ruban a tertulia os compradores persas de coiros e sebo, que lle cheiran mal, e non saben se non falar de arte da rapadura, e que baixou a baleira moeda e de mulleres, e non creen nada do que se conta. E están entre eles facendo figas a escondidas ao que relata. E se sabe unha historia dunha viaxe por mar, cuspen na man e dicen que unha vez foron unha nave e que vomitaron. Sinbad fora piloto maior do príncipe de Bagdad na segunda metade do século XIII. Pendi contra os forasteiros que trataron Marco Polo cando pararon en Holanda, camiño de Samarcanda. E na tertulia, este vello piloto escoita os relatos dos mariñeiros que veñen de países lonxanos e ele conta historias maravillosas das súas navegacións por mares fantásticos e das súas visitas a illas e países reais ou imaginados. Ele había 9 anos que non navegaba, as últimas viaxes, por visto, fixeras
por partes ocultas e illas que se disputa si as hai ou non, e non polos trafegos usados nos arábigos e que veñen tan apuntados nos atos do Islán que ganos. Sinbad navegara por facer mapas de ventos e descubrir máis alá de Malaca a hora tormentina, que é a hora da habilidade dos temporais apozados nos mares, sen saber o rumbo que teñen que ir. A 17 leguas de Columbo, Sinbad foi quen, de pescar o famoso peixe papagaio, que polo visto é un peixe de fondos, pero as femias saen mudas, e os máis deles non lles ten chiste procriar calado en baixo, e deixen esa labora os machos que nacen mudos, ou tatexos, ou tácitos, que por visto hai de todo con as familias. E os machos parlantes suben á tona do mar e andan cabo das naus, e non se pescan porque escoitan todo o que fan os marineiros. O falar deses peixes é cousa ben chistosa de Sinbad, porque coa boca que ten biciños colorados fan unhas vexiguinhas de aire e mandanas fora da agua, e os seines toupan e ver que a verba que levan dentro, e non dicen en cada vexiga máis que 2 sílabas, de maneira que se ten 3 ou 4 hai que adivinar o que falta. Dicen andu por anduviña, e figue por figueiredo, e a lingua sae súa e sempre arábigo letra. A verdadeira ilusión que na vida ten Sinbad era pilotar a nave Nerita, así nomeada en honra de unha serie que tratar, que por visto gustaba moito de andar no enviguinho do piloto, porque se veía que non teño envigo. Esa nave era dun señor de Pakistán que a estaba a construir en Basora uns estaleiros, pero no peirao de Bolama o vello piloto non daba sabido se realmente esa nave estaba feita xa ou non. E ainda así ele decidiu poñer un aviso no porto, no peirao, para que a xente se fora xa apuntando, enrolando. O primeiro que se notou foi o seu tía Abasar, e o segundo, despois de rogarle moitísimo, foi un cego Abdalá, que quería que levara como vixía. E ese non estaría como vixía. A veces Sinbad non acoda a tertulia, porque cando vai en Monzón, prácticamente non veñen nada, ni veñen frasteiros, entón non lle interesa. E ás veces porque tamén está cansado xa do mar en calmiña borrada do Golfo, e o que quere ver a mar maior. E para iso que fai é alugar unha burra, e achégase 2 leguas de volando ao Cabo do Leste, unha punta afaralloada á dereita e á esquerda, que se anuncia no mar, e o pé hai baixíos e oquedades, e o mar rúa e peta ali, ergue salsa e endevalo ronca e fai correntes que turran entre elas en escumas barquísimas. E unha vez que ele chega ali, o que fai é muxir a burra para ter leite con calmezar, e ponse á sombra dunha pena, con que usa a palabra pena, e con, non usa o literario rocha. Que se ponga a sombra dunha pena, que fai tenda sobre outras 2, e mira para o mar cos seus ollos, por se hai velas no horizonte. E como non as ve, distraese co ireido das gaivotas e olla pasar os cormoráns dende as penas onde durmen os seus comedeiros do Golfo, que andan ao muxe e a faneca. E despois, o panteollo de longa vista, busca no máis afastado do horizonte ata que se lle poñen manchas mouras na visión. Entón, non ve nada, deítase no chan, fecha os ollos e sobre ele responde traveso, como se fose un pano que llos tapase, o anteollo de longa vista, que nunca acabeu para telo no seu ombro, que sempre o ten por se pasase no mar algo de novo, correrse unha nao, amosarse unha balea, erguerase un espellismo, abrirse carne de xeito que se dixe unha illa, que está a 7 días estribor, e acaba adormecendo e ouvindo o mar, confiando en que o anteollo desperte. O pobre Sinbad, canso de agardar por noticias da súa nao, da que ninguén lle daba, chegouse os estaleiros de Basora, na compañía do cego Abdalá, o que ia ser o vexía do seu barco, e chorou, estoupoulle a cabeza e quedou cego, cando lle confirmaba o estalero que non estaba a súa nave heredita. Entón, volveron a Holanda, o cego Abdalá facendo de guía do outro cego Sinbad, e, polo que conta Cunqueiro, no peirao de Holanda, decidiron non descolgar nunca o aviso
da xente que se quería enrolar como homenaxe a Simán. Eu non fixen, eu dedico a lingua da literatura. Eu, neste caso, non fixen un estudo do léxico que hai aquí nesta obra, pero si fui tomando notas, eu vos podo dicir que hai todo o mar en Simbad, pero hai dúas palabras que aparecen constantemente en todo o libro. Un é mariñeiros, ou mariñeiros, e outro é nao. Non utiliza nunca, e fai moi ben cumplir a palabra pescador, é que toda esta xente son mariñeiros. Unha cousa é un mariñeiro, é o termo xenérico, outra cousa é un pescador, en galego, fino en galego, que é un mariñeiro que pesca con liña. E despois, ele está no situado no século XIII e fala sempre de nao, constantemente. Hai alguna outra embarcación, de feito, nas primeiras líneas, di que o seu criado Sari estaba facendo uns estrobos nunha jamela, non vou a ver as a máis adiante fala de naves e de naíros, pero non fala de naos. Podía perfectamente anosar esa nao e dicir que estaban construindo un galeón, que eran os barcos tradicionais das mercadorías marías baixas, ou un trincado, que eran as naves, os barcos tradicionais de mercaderías das nosas vías altas. Non nos fai. Ten así algúns castellanismos, pero en xeral é un léxico máis ou menos común, é bastante cuidado. E remato xa, que isto siga un pouco pequena introducción ao mar e ao léxico mariñeiro de Cunqueiro, e sobre todo que siga con particular homenaxe meu a unha persoa que posiblemente sexa a máis representativa da literatura do século XX, e sen dúbida da literatura universal como é Rosalía. Por non son así penso. Muchísimas gracias a Paco Fernández Rey. A verdade é que tivemos o creo que tivemos a honra de asistir a un traballo inédito, de que ti entraras aí nesa obra o buscar o léxico do mar e a que nos vai quixeras disfrutar tamén que traernos a Simbad, as palabras de primeiro que sempre están moi ben recuperadas. Eu creo que do mar tamén veñen as dúas persoas que van a acompañar agora, Ángela Méndez García e Gustavo Oliveira, que saiba. Eles son Gustavo Perlas e Ángela Valo, son actores e directores, os dous, formaron o grupo Áncora Teatro no 1988 e alternades o de dirixir, o que eu vou vendo, non? A parte disso, Gustavo é autor das obras que representan normalmente ese grupo de teatro e teñen varios premios por estas obras. Bueno, unha cousa que me chamou a atención cando estaba lendo un pouco o currículum era que acostumas facer como series nas obras. Hai un par de, bueno, alguna das obras cito simplemente o galego, a mulata e o negro, pero, por exemplo, despois vía que había unha triloxía de comedias paranoicas, con Ladraremos, Fábula e Anatomía de un hipocondríaco, ou hai outra serie en Logomonos, etc. Eles teñen varios premios, recibiron varios premios tamén de teatro, por exemplo, Compostela ao mellor texto dramático por esa obra citada de Mulato, premios Max, premios Marías Casares, premio Rafael Tieste. Por tanto, estamos ante dúas personas de teatro e que nos van a... Exactamente. E ademais eu creo que é ben decir que aparte de que tiveramos este inédito, me parece que temos outro por aí, non é? Bueno, e antes de que nos suban, tamén quería lembrar que por lo menos unha das obras que me encantou cando fixestes foi a de Hai que romper, justamente con Eva Veiga e alrededor de textos de Andrés de Taramandos, que me parece que estaría moi ben que con Cunqueiro pudera facer algo parecido, pero, ben,